Y con sus libros, en especial con Ultramarino, lo que nos ha descubierto es el placer y el misterio de esos momentos fugitivos que de alguna manera marcan y demarcan nuestras vidas. Su verso, que es chispeante, elegante, transparente, limpio, desafiante y potente también, se muestran en otros trabajos como los nombres y los signos, los nombres y los signos, con el que obtuvo el premio Paraller. Su mirada profunda, sin embargo, no se queda solo en las superficies del papel o en la lectura que podamos hacer, sino que continúa en sus recitales, donde él mismo, el poeta, encuentra alianzas entre el poema, entre el objeto, entre su cuerpo, su propio cuerpo y la voz emitida sobre los residuos propios de la memoria del poema. Hola, bo día, ou boa tarde, ou bo mediodía. Ancap son di que o mediodía é un momento do pánico. Espero non aterrorizarvos. Bueno, por empezar con formalismos, gostaríame agradecer, pero como agradecer é moi aburrido, inda que necesario, vou hackear un pouco o momento, non? Moitas gracias a Arte Siglo XXI, a Antón Lopo por coordinar o evento, a José Aguirre e demais persoas do redor de organización. Moitas gracias a Amabilidade, que se move como un boomerang. Moitas gracias a quen fai cousas para que as demais os vivamos. Moitas grazas a Paciencia das Sementes. Moitas grazas a Rotundidade dos Froitos, en especial dos do Gran. Moitas grazas a xente que lee poemas curtos cando temos prisa. Moitas grazas a xente que lee poemas longos cando temos máis prisa. Moitas grazas a intimidade efervescente que só se sente nunha sala chea de descoñecidos. Moitas grazas a que nos ensina a pasear con pericia. Moitas grazas a iso que, a propósito, obviamos e accede a non nos perseguir. Moitas grazas ao que sabe ser importante sen ser ameazador. Moitas grazas a quen sabe ser confiable sen ser previsible. E moitas grazas a quen chega tarde e se queda igual. Fai pouco li un libro que en español se titula El amor de los hombres solitarios, co autor brasileiro Victor Heringer. E o libro comeza como unha especie de disclaimer no que di neste libro non fai vento, neste libro non se baixa dos 31 grados de temperatura e o mar queda moi longe. A mí non me gusta explicar os poemas porque, si tal, deberíamos explicar eles a nós, xa moito me parece. Pero ao xeito de Victor Heringer vou facer unha especie de situación. Vou vos poñer en situación, inda que sea así medio pictóricamente, que algo que tampouco John Berger non me deixaría facer, pero así situadevos un pouco no ambiente, sin eu ter que decir nada máis. Entón, para este poema, que se titula Canícula Circular, creo que tamén imaginetes que é unha tarde de domingo, ese ambiente un pouco febril, distorsionado, de tarde na que non pasa nada, pero todo pasa, e aí como un ruido lonxe de veciños que chega como cando estás no baño dunha discoteca, escoitas como un eco raro. É un pouco esa situación, non? Entón, colocadesvos aquí e agora xa comeza o poema. 1. Digo xa a palabra círculo para que esquezas canto antes. Pido xo que esquezas para que así non podas facelo. 2. Tamén ti notas no aire o rubor prendido, unha calma que acora nos canos e que volve ás fontes raras, e que hai días nos que o mundo se esforza por gustarnos e nos alumiña coas gadoupas para ver se porque deita luz o rabuño na pel semella manso e así nos conquista. A vida domesticada, deixándonos á entrada da casa un animal morto ou un día morno como un agasallo. Falan nos xornais de que fixo boa semana, dos perpetuos bañistas e de que todo está peor e de que todo está como sempre. 3. Son días tranquilos. A froita apodrece na cociña. Son formas sucias e mellores do ouro, os figos. Son zume con mazaduras
reben de morados. No se moven e marchan. É lenta a súa moleza entre as mazás, aínda dura a pel roxa ao sol das mazás, roxe a túa pel, que soutra, esa pel carnosa, acesa a túa carne, quere madurecer, medrar, unha mancha, quere ser froita do tempo. 4. Alguén peta na porta. Pensas en sair da cama e abrila. Sería o vento, unha airexa que xa marchou. Déxalo estar. Pola noite, soñas con estatuas que aprenden a montar en bicicleta, cada madrugada a mesma imaxe. Cando te ergues, abres a porta e agardas a que alguén veña. Non hai cartas para ti, tampouco hoxe. Volviches fallar no exercicio de amestrar o baleiro. De novo, asubiarás sen ruído e desfilarán leóns sen corpo na elipse do día inmóvil. Volverás non facer nada e cada vez o farás mellor. 5. Vive alleo o teu sangue o seu circular. Descoñece a circular sombra que deita en ti, espesura, líquido anel, albanel de ti que te construe para ter casa, un estar ao abeiro, un estar que permita postergar que o cansanzo volva, coa súa conversa fiel e áspera de quen se esforza en convencer. Un lugar no que aprender unha palabra que desprenda máis brisa por non dicila. Vive feliz e rolda o teu sangue sen saber do mediodía, e non o golpea a estrela, ao sereno, serena a fatiga. 6. Cruzas o sol da avenida e unha gota de suor que chesvara polas costas retumba en toda a cidade. As moscas volven e van e volven pesado o aire. Finxen ser animais, ademais de cantilena. Fan que na zona de carga e descarga un operario leve a man a caluga, o cova do contrario, a camisa que recibe o gusto salgado da pel que as moscas volven libar en bebidas. Nas fachadas dos edificios, os aparellos de aire acondicionado son flores cadradas, sonorosas follas que prensa entre páxinas un verán, un restrollo robusto e seco que xa non se vai e volve e non se vai. Tampouco marches ti agora. De abandonar esta luz non che quedaría outra que sentir a vergoña que pesa sobre os mellores convidados cando marchan da festa. Na fotografía saes ti e tamén o champaña que sai disparado da botella e toma líquido a forma un signo de interrogación. Faste tamén a mesma pregunta. 7. Dun xeito desexado, o desexado sempre escapa. Cando xogas contigo mesmo a adivinar en cal dos puños gardas unha moeda ou unha pedra ou o futuro, cando abres os dous puños en ningún había nada, non é para ti abondo acaso que xurdan entón túas palmas? Estendes as mans e non as entendes. Ao miralas, parece-che estar lendo unha postal ou recibir mensaxes, acaso certa indicación. Chegou a vostede o seu destino. Pos cara de non entender moito, como se cando foses comezar a unir as liñas de puntos, os puntos comezasen a levitar. Escoitas fora un can facendo ruido. Miras pola fiestra, búscalo. Xogan nenos entre aspersores esgotados. Beben de botellas de plástico, rin de vez en cando. Cando volves a vista as mans, atopas sobre elas, perfecto no seu contorno, un ladrido pousado. O mundo non é tan grande como para que non deas co mundo. 8. Enriba da mesa da cociña, abres un limón ao medio e entón sucede. Érguese un círculo de voces, mira como puxeches todo, que clama. Que faremos agora con tanta luz? Vale. Este segundo, creo que imaginedes que estamos nunha cama. Bueno, hai unha cama. En realidad, o poema é unha especie de éfrase que non é unha éfrase, porque non é unha descripción dun cadro, pero é un cadro de Andrew Wyeth que se chama Night Sleeper, que é o que durme de noite. E é un cadro no que aparece unha habitación baleira cunha cama na que hai un cadeliño branco, como un que hai por aí atrás, que se porta moi ben. Entón, é como se estivese ese cadeliño aos pés da cama, e nós nos metésemos nesa cama e vemos que o can se move un pouco, pero non esperta.
Teríamos notado algo esta noite de non estar xa na cama deitados? Con fibra lenta, esgotando o oficio das horas, moendo muda e manto, na pel pulsando con ritmo as borras das conversas, cando se escoitamos entoar noutro cuarto a súa tisnadura, e sobre nós pousa, a vez que se entraña, un sono que nos deixa o sangue en branco. O cadelo, músculo de neve que dócil nos abriga os pés da cama. Persegue rastros, lebres, chirlos. Corre tras deles, pero segue tombado. Non se altera máis que por un tremor nas patas ou unha orella de súpeto alerta. Rosma, porque a un tempo caza e dorme. Serena o espasmo se lle topamos o lombo e con calma cereal vaise opobigando ata que atrapa coa pouta o noso pixama. Acazapado vela presas que o soño inventa e que intactas se desbandan e escoitamos. Descansa na terra a semente dun vento. Carozo de alento fiel garda a nosa casa. Abre o día, fregamos os ollos, abrimos a boca. En nos, a mañá reverbera verosímil igual que o fai nas ventás da cociña. Espertar fai de nos voces impropias. Volve un en sí e xa se extraviou. Préndese un misto, leite fervido, ruido vermello e claro. E queda do son e do sono só un vocexar, só un vocexar, só un vocexar. E para acabar, un poema que non vos situo, xa non situé moito, non ten título, titúlase Música. Somos pasaxeiros como unha pluma e algo que creo porque escoitei unha canción, pero non sei en que sentido dicía todo pode pasar, todo pasa, o pasado é de prata, o presente é unha choca nos ollos, o futuro non pesa, o futuro non pesa. Somos pasaxeiros como unha pluma dun paxaro que non cre nas pedras, nin nos anxos, nin nas pedras de leite dos anxos. Un paxaro que sente nas campás un deus de ecos e ten fé xorda na persistencia, quieta e cada vez máis quieta en avalanchas. O presente é de bronce, o futuro unha subiu ao lonxe. O pasado non pasa, o pasado non pasa. Somos pasaxeiros, como unha pluma que desaparece cando se pousa, porque entón sabe tan pouco o ceo dela como sabe o mar dos insectos ou como coñecen as cuncas da inmensidade, pero ás veces temos ganas de desbordarnos e dese xeito amar. O futuro é un ouro por afinar, o pasado tangue o corazón, o presente non pousa, o presente non pousa. Somos pasaxeiros, como unha pluma de moita dura e dureza que boura, con estrondo contra o aire, como unha badalada, pero perfora e rima o día como unha badalada, como pequenos brillos. Somos unha música, unha música, unha música que son xoias furando o tempo. Pero nos vence o presente, nos facemos nos no tempo, somos nos a forma na que o aquí rompe. Xuntos somos máis dos que o tempo pode, son cascabéis os nosos corpos batendo incesais con calor contra o verán. Así atravesamos a vida, así temos a idade da vida cando atravesamos. A vida non pausa, a vida non pausa o seu estrondo de campás percutidas con plumas. E para acabar, quería me despedir con un poema de Noor Hindi, que é unha poeta palestino-americana que está totalmente atravesada pola masacre actual, obviamente, pola diáspora e polo exilio, e que coñece ben o que significa un poema como documento e que tamén sabe que os dólares cos que paga os seus impostos financian o asesinato da súa xente e sabe que se lle deixan de preguntar se ama o país no que vive, que son Estados Unidos, sabe que respondería que ese país a ela non lle ten ningún estima. Chámase que lle dean a túa lección sobre arte, o meu pobo está morrendo. Os colonizadores escriben sobre as flores. Eu falo che de nenos que guindan croios aos tanques israelís segundos antes de se converter en margaridas. Quero ser como eses poetas que se interesan pola lúa. En Palestina non se ve a lúa desde as telas das prisións. É ben fermosa a lúa. Son ben fermosas as flores. Recollo flores para o meu pai morto cando estou triste. Pasa o día vendo Al Jazeera.
Oxalá que Jessica deixe de mandarme mensaxes de feliz Ramadán. Sei que son norteamericana porque cando entro nun cuarto, algo morre. As metáforas sobre a morte son para os poetas que pensan que aos fantasmas lles interesa como soan esas metáforas. Cando morra, prometo que te perseguirei para sempre. Algún día escriberei sobre as flores como se foren nosas. Gracias.